A precariedade a veces parecenos un debate moi moderno e, sin embargo, un debate moi antigo, porque precariedade podíamos contar a que viviron as mulleres do noso país, nas que traballaron en sectores económicos moi importantes dunha maneira absolutamente precaria e invisible, non? Que realmente a precariedade é un tema que en Galiza leva moitos anos formando parte da nosa realidade, non? Eu lembro cando se falaba dos mileuristas como a gran precariedade que había no Estado español, e en Galiza había centos de persoas, miles de persoas que antes da crise xa tiñan salarios que estaban por debaixo dos 1000 e que tiñamos sectores económicos moi precarizados e que ademais creo que a propia dinámica que se dá entre Galiza e o Estado facía que os réximes que tiñan esos sectores económicos sempre eran de moita precariedade, non? Entón, eu sempre digo, é importante incidir nos dereitos laborais, super importante, non? E botar abaixo a reforma laboral, pero nós construímos en Galiza un marco económico que xenere emprego de calidade, ou co mismo marco laboral imos a seguir tendo unha situación de grande precariedade porque non hai alternativas económicas ou porque hai unha concepción de país low cost, non? Onde reserva de man de obra barata. Entón tamén aí sí que temos unha oportunidade moi importante para poder modificar esa relación, non? Sí, eu creo que tamén a precariedade está moi marcado polo rol que se nos asignou dende o Estado e incluso dende Europa, non? Que tamén se viu claramente que significou tamén para Galicia a entrada na Unión Europea na destrucción de moito emprego, de moita industria, e ese mismo rol se nos está pretendendo asignar de cara ao futuro, non? Que a terciarización e a precarización como única vía económica, e eu creo que eso é un desastre e que é necesario tomar o control das políticas. E ademais eu creo que é necesario tamén o que insistía antes, non? De tomar o control da posición xeopolítica que se quere xogar, porque o Estado español ten un proxecto claro de como se vai distribuir o capital dentro do Estado. Se nos anos 60 apostouse por a industrialización en determinados puntos ou incluso vilas medianas ou cidades medias, non? Como pode ser Vigo, Coruña, quero dicir, ainda había certos puntos de industrialización. Agora estamos nunha nova fase onde todo se aposta a convertir a Madrid na gran capital económica financiera e en desenvolver o eixo mediterráneo. Todo o que queda fora dese marco, con excepción, creo eu, de Euskadi, que é capaz de desenvolver políticas propias aí de xogar outro rol, todo o resto está condenado neste momento a ser parte desa idea da España baleira que non ten máis alternativa que a precarización e a migración, non? E nós temos un potencial enorme porque temos vimbios para ter outra posición e, sobre todo, o que decía, porque nós tamén ocupamos unha posición estratégica xeopolítica no arco atlántico, na relación con ese eixo atlántico. Temos recursos, temos un potencial enorme como país, pero que necesitamos poder poñer en riba a mesa a nosa visión. Dende o Estado hai un proxecto claro de submisión a ese proxecto de concentración do capital todo nese burato negro en que se está convertindo en Madrid. Temos que ser capaces de romper esa dinámica e colocar o noso marco que nos interese a nós para desenvolvernos como país.